O galego é unha lingua que ten máis de 1000 anos de historia. E, como poderedes comprender, 1000 anos son máis que dabondo para que unha lingua madure e poida soportar a descripción de calquera tipo de concepto. A ciencia é unha das actividades que máis distingue a raza humana, permítelle comprender a beleza do universo, permítelle avanzar como especie e ten a particularidade de que necesita linguaxe, necesita palabras para expresar termos que moitas veces son novos. Pode existir a tentación de pensar que o galego non ten léxico dabondo para acometer a descripción de moitos termos científicos complexos, pero iso non é certo. O galego é culmán do portugués. Temos que ver a lusofonía como un gran espazo que configura o que sería a quinta ou a sexta lengua do mundo. Por lo tanto, un sen dúbidas debe recorrer ao portugués e verá, descubrirá que aí hai palabras que xa existen de seu no galego, pero que están ocultas, por rumor, posiblemente da influencia de outras linguas, castelán ou inglés. Así que, se queres falar de ciencia, non teñas ninguna dúbida de que o galego é unha ferramenta tan válida como a calquera das outras grandes linguas do mundo. Así que, anímate, eu faría a campaña esta, pois, sen roupa, facendo algún tipo de chiste, pero bueno, aquí no vídeo non queda ben,